por estar hoxe aquí e o esforzo pues, bueno, de vir ata aquí e poder compartir con nós pues, os seus coñecementos e apoiar este foro coa súa presencia. E nada, moitas gracias por isto. As gracias a vos por convidarme. Eu debo confesarvos que non son un experto na cuestión da débeda, de tal maneira que o meu compromiso aquí supoño que debe reducirse a dúas cousas: a primeira, ser razoablemente pedagóxico, e a segunda, non quitarvos moito tempo. Estamos a falar dunha materia, non esquezades, que é movediza. Durante moito tempo, cando falábamos da débeda, a nosa obsesión era a débeda dos países do sul. Reclamábamos a abolición desa débeda. Temos que seguir traballando nesa materia. Mais ben sabedes que a esa materia inicial se uniu unha nova, que é a nosa propia débeda, o escenario derivado do que ten acontecido nos últimos anos. Quero proporvos tres reflexións. Que di a primeira delas? Temos que procurar a orixe de todo isto. Se alguén afirma que a orixe está na propia lógica do capitalismo, na súa vontade de estimular de maneira noxenta o beneficio privado, aceitarei de bo grao o sentido dese argumento. Mas supoño que neste caso temos que ser máis precisos e falar dese proceso de condición hoxe máis ben equívoca, que é a globalización capitalista. Falo dun proceso de condición equívoca porque os expertos non se poñen de acordo no que atinxe ao que ten acontecido coa globalización. Hai quen pensa que a globalización é un proceso xa terminado, de tal maneira que reapareceu a lógica dos Estados-nación. Hai quen pensa que é, pola contra, un proceso que está en stand-by, agardando a que termine a crise, se é que a crise termina, para reaparecer co de sempre. Hai quen emprega unha especie de combinación das dúas dimensións anteriores e afirma que estamos ante unha reaparición, sí, da lógica dos Estados-nación, máis descaradamente ao servizo do proceso de globalización. En calquera caso, se eu tivese que resumir o que entendo que ten sido a globalización, chamaría a atención sobre seis grandes trazos. O primeiro é a primacía radical da especulación. Xa os alientou Marta. Non podemos esquecer que no planeta contemporáneo se moven 60 veces máis recursos en operacións de cariz estritamente especulativo que os que corresponden a operacións que carretan o intercambio, a compraventa de bens, de mercadorías ou de servizos. A especulación encheo todo. O segundo dos trazos é unha aceleración formidável nos procesos de fusión de capitais. Capitais inseridos en operacións de fusión multiplicáronse nada menos que por 7 nos 15 últimos anos, deseñando, claro, un planeta no que a propiedade está cada vez máis concentrada. Un terceiro elemento importante é o que chamamos, se cadra con escasa fortuna, deslocalización. Ben o sabedes, un conxunto de estrategias encamiñadas a levar a outros escenarios xeográficos empresas enteiras, as máis das veces na procura da explotación dunha man de obra barata, de vantaxes fiscais ou de gobernos autoritarios que permitan obter os beneficios máis noxentos. Un cuarto elemento da globalización foi unha aposta evidente a prol da privatización e da mercadorización de todas as relacións. Menciono un quinto aspecto, se cadra o principal: a desregulación. A idea de que compre facer desaparecer as normas reguladoras que no pasado, e mal que ben, estableceran algúns límites nos movimentos e nos direitos dos capitais. Agregarei un sexto e derradeiro elemento: un crecemento espectacular das redes do crime organizado. Cando desaparecen as normas reguladoras, iso beneficia os capitais que se moven na legalidade. Beneficia aínda máis, claro, a aqueles capitais que o fan na rebotica da legalidade, até o ponto
de que o propio conceito de crime organizado, en certo sentido, está en crise. Só ten sentido falar de crime organizado cando hai unha norma reguladora que é obxecto de violación. Se a norma desaparece, o conceito esmorece tamén. Segunda observación, non, antes de facer esa segunda observación. Se teño que resumir de maneira rápida o anterior, direi que desde o meu punto de vista a globalización capitalista ten sido, ou é, unha aposta rotunda en proveito da xeración dun paraíso fiscal de escala planetaria. De tal maneira que os capitais, só os capitais, non os seres humanos, deberán poder moverse por todo o planeta sen ningún tipo de pexa, acantoando progresivamente os poderes políticos tradicionais que perderán atribucións e desentendéndose por completo de calquera consideración de carácter humano, social ou medio ambiental. Segunda observación, agora sí que quero trasladarvos. Estamos obrigados a traducir o anterior no marco preciso da Unión Europea. Desde aí se desenvolve un programa obscenamente neoliberal. Sempre que falo disto, boto man dun dado estadístico que me parece interesante. Lembraredes que no ano 2005 pediran a nosa opinión relativa ao Tratado Constitucional da Unión Europea. Alguén fixo daquela un estudo que creo que tiña moito interese. Nese texto a palabra mercado aparecía citada 78 veces. Por estar hoxe aquí, o esforzo, pois, bueno, de vir ata aquí e poder compartir con nós, pois... Ese vencello co euro parecía ter vantaxes para todos. Tiña vantaxes, en primeiro lugar, para Alemanha, a principal locomotora comunitaria, que en adiante pudo colocar sen problemas os seus excedentes en forma de exportacións nos países da Unión Europea do Sul, nos países da Unión Europea Mediterránea. Mas tiña teóricamente vantaxes tamén para estes últimos países que beneficiaban dun crédito a baixos xuros, de tal maneira que empregaron nunha primeira ollada de maneira moi beneficiosa esas vantaxes que menciono agora. Sabemos que co paso do tempo o que era evidentemente positivo debido ao contrario do que chamou a diaria. Os activos foron visiblemente sobrevalorizados, a xente douse, vedáronse totalmente os bancos e as caixas de aforros. O dos bancos merece unha reflexión singular por unha razón. As operacións dramáticamente especulativas as que se entregaran só podían explicarse porque sabían, tiñan a certeza de que na eventualidade de que as cousas comenzasen a estar mal serían resgatados manifestamente polos poderes públicos. Algo que nos empraza, claro, diante dun escenario onde as culpas non só son dos responsáveis dos bancos, son tamén dos nosos responsáveis políticos. Aínda hoxe, non debedes esquecer, dados diñeiro da Unión Europea con xuros moi reducidos, diñeiro que despois emprestan as institucións públicas con xuros sensiblemente máis altos, algo que remete a un escenario de tolemia literal. Difícilmente explicar se nos situamos fora dese escenario do discurso neoliberal que veño de mencionar. É importante salientar, fago de novo, a colaboración estreita dos nosos responsáveis políticos, unhas veces da man da tolerancia con respecto a conductas impresentáveis e outras veces da colaboración, por exemplo, dos concellos na xeración da burbulla inmobiliaria. Falar nestas alturas de crise sospeito que é eufemizar a cuestión. Estamos nun escenario marcado por unha auténtica estafa e a débeda está no miolo desa estafa. De que forma? Marta ben o dixo antes. Os nosos gobernantes en subliñar que temos un gravísimo problema de dívida, de débeda contraída polas diferentes administracións públicas. É mentira.
A débeda das administracións públicas españolas antes da crise era visiblemente inferior á media da Unión Europea. O que temos é un gravísimo problema que dá contraída os diferentes axentes privados, e en lugar singular, por bancos, caixas de aforros e as grandes empresas que están por detrás. O proceso central da estafa ten consistido, como sen dúbida sabedes, nunha nacionalización, nunha estatalización da débeda privada. Non o dixen ben. Nunha nacionalización, nunha estatalización da débeda privada que corresponde a bancos, caixas de aforros e empresas. A débeda contraída por bancos é obxecto de nacional. Se as circunstancias fosen outras, non teríamos daquela que falar de desafiuzamentos, de despexos, porque o Estado se faría cargo. Que é o voso? Cales son as propostas principais que se propoñen en relación con... Se se trata de resumir pedagóxicamente o que propomos, creo que cumpre incorporar 4 elementos. Demandamos, en primeiro lugar, unha auditoría seria da débeda que permita identificar responsabilidades penais e responsabilidades políticas, que son tan importantes como as anteriores. Reivindicamos, en segundo lugar, a necesidade de distinguir entre a parte da débeda que é lexítima e aquela que é ilexítima. Hai unha parte da débeda que, en virtude de argumentos razoáveis, cumpre pagar. Mas hai outra parte, a maior, se cadra o 70 ou 75% do total da débeda española, que é resultado das operacións especulativo-financeiras de bancos, caixas de aforros e grandes empresas. Ninguén explicou por que o conxunto da población ten que facer frente ao pago desta parte da débeda. Reivindicamos, en terceiro lugar, que a legislación española, que é visiblemente permisiva no ámbito da evasión fiscal e dos paraísos fiscais, mude radicalmente. Teño aquí anotado o texto dun deseño de El Roto que creo retrata ben a dimensión importantísima desta cuestión. Di a frase: se queren acabar coa crise, que invadan os paraísos fiscais. Creo que o argumento está ben. Agrego un cuarto e último elemento. Non hai ninguén no cárcere, algo que creo que retrata e pecha o escenario de maneira dramática. Sequera se simbólicamente que alguén termine no cárcere, porque resulta que esta estafa de dimensións extremas parece que non ten provocado ninguna reacción no ámbito judicial. Admito de bo grao que aquí hai unha discusión e hai dúas opinións diferentes. Uns afirman que os xuíces non están a facer o seu traballo e outros se acollen o argumento que empreguei antes da desregulación. Non hai normas que permiten castigar estas conductas. Supoño que nos encontramos ante unha mestura destas dúas circunstancias. Agregarei dúas observacións máis sobre isto da estafa. Temos que facer frente a un argumento inxenuo moi espallado. Que mal que ven, ven dicer o seguinte: é certo, os nosos gobernantes, os nosos banqueiros son xentes inmorais, son xentes irresponsáveis, mas non podemos negar que existe a débeda e témola que pagar. Esta visión dos feitos califiqueina agora de inxenua. Por que? Porque ignora un elemento principal. O propósito, ese vencello co euro parecía ter vantaxes para todos. Tiña vantaxes, en primeiro lugar, para Alemaña, a principal locomotora comunitaria, que en adiante pudo colocar sen problemas os seus excedentes en forma de exportacións nos países da Unión Europea do Sul, nos países da Unión Europea Mediterránea. Mas tiña teóricamente vantaxes tamén para estes últimos países, que beneficiaban dun crédito a baixos xuros, de tal maneira que empregaron nunha primeira ollada de maneira moi beneficiosa esas vantaxes que menciono. Amplar a perspectiva da súa ollada e incorpora as outras dimensións da crise,
comezan a acumularse os dados que invitan a concluir que o capitalismo entrou nunha fase de corrosión terminal. O capitalismo é un sistema que históricamente ten demostrado unha formidável capacidade de adaptación aos retos máis diferentes. A grande pergunta hoxe é a relativa a se o capitalismo non está a perder os mecanismos de freo que no pasado permitiran que salvase a cara. Se elevado dun pulo, seica, incontível, encaminhado a acumular espectaculares beneficios nun período de tempo moi breve, non está cavando a súa propia tomba, co agravante claro de que dentro desa tomba estamos nós e pode desmoronarse sobre as nosas cabezas. Digo de outra maneira, un debe criticar agremente o capitalismo por ter sido de sempre un sistema explotador, injusto e excluinte, mas debe recoñecer que históricamente foi tamén un sistema razoablemente eficiente. En que sentido? No sentido de que a maioría dos empresarios obtiñan os beneficios que esperaban alcanzar. Hoxe, nen sequer isto é evidente. Estes neoliberais, que durante 3 décadas rexeitaron orgullosamente todo tipo de intervención dos poderes públicos na economía, que foi o primeiro que fixeron cando as cousas viñeron mal dadas? Coller o telefone e pedir as axudas preceptivas de ministerios, consellerías ou concellos. Hai algún indicador mellor de perda dramática de eficiencia, de corrosión terminal? A propia imprevisión con que o capitalismo enfrenta a crise ecolóxica creo que nos empraza diante da mesma conclusión. Hai 2 días en Ourense lembrei que meses atrás, nunha palestra, alguén me preguntou se eu non valoraba que nos nosos gobernantes existise, a pesar de todo, certa conciencia no que atinxe ao relevo da crise ecolóxica. Preferín botar man da ironía e lembrar algo que lembraredes tamén vos. Esta estimulante figura intelectual que é Alfredo Pérez Rubalcaba, hai pouco máis de 2 anos, en xaneiro de 2011, convocou unha rolda de prensa en Madrid para anunciar unha medida que ben lembraredes, a de reducir a velocidade máxima en autopistas e autoestradas de 120 km por hora a 110. 4 meses despois, en abril de 2011, convocou outra rolda de prensa na que, en sustancia, afirmou 2 cousas. A primeira, que a medida de xaneiro producira os efeitos desexados. A fractura enerxética española reducírese en 400 millóns de euros e, aínda por riba, o número de mortos nas estradas baixara de maneira sensível. Que foi o segundo que dixo Pérez Rubalcaba? Que de resultas do anterior se restauraban os 120 km por hora. Algo que creo que fai dificilmente justificável que ningún xornalista se achegase ao pescozo de Rubalcaba intentando estrangulalo. Vou terminando. Estou firmemente convencido de que calquera proposta nosa que simbólica e materialmente pretenda voltar ao ano 2007 é un gravísimo erro. Canoito os circuitos da institucionalizada, que o que debemos facer é procurar unha saída social á crise, entendo o argumento, mas pareceme que un argumento pouco cobizoso. Temos que procurar unha saída global ao capitalismo, e non simplesmente unha saída social á crise. Voltar ao ano 2007 é unha mera ilusión. É unha ilusión equivocada, entre outras razóns, por unha moi prosaica. O que temos agora é unha consecuencia directa do que tiñamos no ano 2007. Falta a miúdo no noso discurso unha palabra central, a palabra colapso. Vende publicarse en Madrid un libro de política ficción que ten un título provocador, di Historia de España 2014-2033, crónica de un colapso. E o argumento que se desenvolve nesa obra asinala que o colapso é o producto dunha combinación de crise social, estamos nela, autoritarismo crecente, estamos nel, mudanza climática, os seus efeitos son cada vez máis visíveis, e esgotamento das materias primas enerxéticas.
temos que reaxir con urxencia, senón para evitar un colapso que se cadra é inevitável, para limitar os seus efeitos e adiar as súas manifestacións principais. En ese ámbito, un dos proxectos que eu entendo presenta unha maior urxencia é o que nos fala da necesaria creación de espazos de autonomía nos que procedamos a aplicar regras de xogo diferentes desde a perspectiva da autoxestión e da desmercadorización de tantas relacións. Termino. Últimamente, sempre que falo destas cousas, gosto de terminar coa lembranza do que rezaba un cartaz dunha revista humorística italiana que penduraba nas rúas do centro de Turín hai se cada 2 anos. O titular principal dicía: "O Estado e a mafia sepáranse." E a continuación recollíase unha declaración dun dirixente mafioso que daba no albo da cuestión. Decía: "Estaban arruinando a nosa reputación." Creo que isto é o que temos entre manos. Obrigado por terme escoitado. Thank you.